En Musical Vigo e Musical Pontevedra poderá topar todo tipo de instrumentos de música. Traballamos todas as marcas do mercado, atención e trato personalizado. Amplificadores, baixos, pianos, baterías. E a maior exposición de guitarras de toda Galicia. Todo o que precisas para teu grupo e moito máis atoparalo nas nosas tendas. Compra cómodamente dende a túa casa entrando na nosa tenda online. La Roca, Clothing with Attitude. Estamos en Rúa Ferrería 33, na parte alta do casco vello de Vigo. Deseños exclusivos feitos 100% en Galicia por Natalia Correa e os venres evento para customizar a túa roupa low cost. Ven a coñecernos. Boas festivaleiros, estamos na parroquia de Candeán, no Concello de Vigo, na cuarta edición do Son das Mámoas, un festival que ven cheo de cousiñas, body painting por ali, non sei se o vedes, obradoiros para nenos, concurso de breakdance, micro aberto e moitas bandas, ata rematar cos invasivos, uns DJs da cá de Vigo. Non cambiedes de canle que comezamos xa. Aquí con Diego, un dos suizos deste concurso de breakdance, que nos conta un pouquiño como vai isto. Bueno, pues el break es una disciplina que nació en Nueva York en los años 60-70, finales sobre los 70 ya, y consiste en una serie de movimientos acrobáticos, tal, reinterpretar la música y adaptar tu propio movimiento, crear movimientos nuevos y expresarte básicamente. Y lo que hemos hecho hoy aquí, lo que ha organizado Kevin, ha sido una pequeña competición para la gente de la ciudad, aprovechando el festival y demás. ¿Cómo ves el nivel que hay hoy aquí? Bueno, pues hay muy poca gente, la verdad, hay bastante poca gente, pero bastante bien, la verdad. Y además para la poca gente que hay viendo, mucha energía, sí. Y ha venido gente de Santiago, hay sí, así, del resto de la ciudad y tal, guay. Pues nada, non lles metas moita caña. No, que va. Bueno, es mi deber como juez, en verdad. Pois somos os Scarnivals, despois de atoparnos con GZ Música no primeiro concerto do ano, atopámonos no último concerto do ano, vémonos o ano que ven
nos escenarios, así que un forte saúdo para Gezeta Música. Vamos a estar en calor de verdad, gente. ¡Gente al cedo! ¡Vamos a reventar con campo! ¡Vaya arriba! 1, 2, 3, 4. Yo ni presente atención, tengo más reputación. Haga lo que hagas igual, todos lo consideran mal. Yo no pienso pues hacer ningún daño, queriendo vivir fuera del rebaño. No a la gente le gusta que uno tenga su propia fe. Su propia fe, todos los miráis mal, salvo los ciegos, es natural. Cuando la fiesta nacional, yo me quedo en la cama igual, que en la música militar nunca me supo levantar. En el mundo fue, no hay mayor pecado que el de no seguir a la bandera. No a la gente le gusta que uno tenga su propia fe. Uno tenga su propia fe, todos podrán con el dedo, salvo los mancos, quiero y no puedo. Si en la calle corre un ladrón y a la plaga de ricachón, zancadilla por perseguir, aplastado el perseguidor. Y es así que sí, me será una lata, siempre tengo yo que meter la pata. Uno tenga su propia fe, no a la gente le gusta que uno tenga su propia fe, todos trajen a correr, salvo los cojos de creer. No hace falta saber latín, yo ya sé coger a mi fin. En el pueblo se empezó a oír muerte, puerta al Villanove. Yo no pienso pues armar ningún lío, porque no da Roma el camino mío. Uno tenga su propia fe, no a la gente. Uno tenga su propia fe, todos los miráis mal, salvo los ciegos, es natural. ¡Gracísima! Una cañita. ¿Qué facemos por aquí? Mira, hay que ir a ver a sus colegas, joder, ya, festa. Claro, sí, hombre, sí, joder. Eu veño desde a Budiña que está a 200 kilómetros. Ojalá, pero estos son colegas de siempre tamén, joder. Casi na fronteira con España, estamos aí medio... Ven da fronteira con España. Temos a parte vegana, hamburguesas vegetais. Yo estoy enmamoado completamente. Sí. ¿Qué tal los conciertos? Estupefamuado. Sí. Van ben, non paramos. ¿Qué tal los festivales? Bueno, eu levo 10 minutos aquí cos bocatas, pero dende a barra e outros puntos veíase ben. Dende aquí o veo un pouco máis alechado. Lentellas e logo temos falafel, chamón asado, chourizo e bacon. Pero ainda falta por rematar. É un mal que me penso de aquí. Sempre va a pasar, ven. Viva Sondas. Sondas Mamuas. Hay que Un volver. festival de balde con licor cafebó, agrupazos. Puta madre. Aí defende a esta xente que vos poñan as copas, que andas por aí que o foco ese dá un calor, chaval, que póndelle de beber a estes homiños, me cago en Dios, que iso pega un... Estamos con Óscar, parte da organización deste festival, que nos explique que monta isto. Pois isto organiza o Vocalía Juvenil de Candeán. Fai, pois bueno, esta actividade entre outras, non? Fai o Festival Os Ondas Mamos e, bueno, ao longo do ano facemos outras actividades diversas. Se queres promocionar Pois, bueno, facemos festa no agosto, facemos festa, bueno, cada ano, non? Vai surdindo, vamos facendo, según como a organización vaya decidindo, non? Según cada ano, pois se van facendo diferentes actividades. Bueno. A última que fixemos foi unha andaina, unha ruta polas Mamoas de Candeán. As Mamoas, o son das Mamoas, non? Ten un sentido todo. Fixemos unha ruta polas Mamoas que rematou no Vixador, no Monte do Vixador, con a comida, música tradicional, xogos populares, etcétera, etcétera. Entre outras cousas, non? Sí.
Esta sae a cuarta edición. Que tal vai respondendo a xente ao longo destos anos? Ben, moi ben, a xente, pois bueno, a xente vai acudindo, tanto a xente que acude ao festival a disfrutalo como a xente que quere colaborar, que quere tanto para meterse na organización, que ten as portas abertas para todo o mundo, para que quera currar, ¿no? Pois está aberto, tanto como para organizadores como para colaboradores. Pois cada ano a familia vai medrando e, bueno, seguimos aí camiñando. Que expectativas tedes para hoxe? Para hoxe, pois bueno, que veña xente, pasalo ben, que se cubran gastos, importante, non? A economía en todo isto sempre é un problema e bueno, nada máis, que a xente se divirta e que nos xuntemos un poquinho, non? Os de abaixo, e pasémolo ben. Sí, por agora sempre o pasei ben. Este ano todo o que traedes é xente daqui, de Galicia, non traedes ninguna banda de fora, é por algo en concreto, cambiachedes o chip, pola economía, por... Non, bueno, pois vai surdindo, non? Se vai decidindo, todo, pois... hai que discutilo, non? Hai asambleas, hai reunións, hai que falar, hai que discutir, e, bueno, cada un ten as súas ideas e gana a maioría, non? Este ano cuadrou así, pois outro ano pode cadrar diferente, non? Non ten por que ser simplemente de Galiza, non? Pensamos que non temos por que pechar as portas a grupos de fora, nin nada polo estilo. Este ano surdiu así, nada máis. Bueno, pois nada, deixaremos de traballar e nos a pasalo ben por aí. Vale, pois veña, vémonos. Hasta logo. Tens que me dizer se marcho quedo a pé de ti. Se ti me dis que quede aquí, hai que quedar até a fin. Por iso tens que me dizer se marcho quedo a pé de ti. Sempre andas a facer las beiras, sempre andas a hacer las orillas. Prestache verme nas que te presta verme las cuclillas. Días ven pero outro malo, un día siempre al otro malo. Si queres que te ande atrás do rabo, si queres que te ande atrás del rabo. Mi niña tens que me dicir, nenita tienes que me dicir. Si marcho quedo a pé de ti, si marcho quedo a pie de ti. Non sei se quede ou se... Quedo a pé de ti, si marcho quedo a pie de ti. Tencheme cheos ate aquí, te me tiene lleno ya hasta aquí. Si non me quer ben deixame, si non me quer bien déjame. Que rayos sabía eu de ser, que rayos sabía yo de ser. Que roupa mía de poña, que ropaje sabía de poner. Niña tens que me dicir, nenita tens que me dicir. Si marcho quedo a pé de ti, si marcho quedo a pie de ti. Buena, buena, pa' la vea. ¡Ay, marada! Pa' la vea, pa' la vea. ¡Ah! No sé si quede o se marcha. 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 Que se le marchó hay movida. Que si le marchó hay movida. Que se le quedó. Quedo a pé de, si marcho quedo a pie de. Non sei se quede ou se marcha. Se marcha ou se lle pida ou se marcha ou se lle pida ou se a subie ou se cabe. Se as frita ou se as cosas. Nenita tienes que me dir, nenita tienes que me dir. Marcho quedo a pé de, si marcho quedo a junta tuya. Estamos cos labregos no tempo dos Spunnis, que comezaron alá polo 2007, se non me equivoco. Polo que limpo por aí,
daba desconcertos, pero sin ensaiar nin nada. Sigue sendo o mismo a forma de funcionar da banda? No, xa cambiou. xa, ainda que igual non se nota tanto, pero sí, eu creo que algo xa se nota que agora somos previsibles, nada, o sea, caímos na música comercial un pouco no bostezo absoluto, non? Xa, decir, xa sabemos cal é a nota siguiente, un aburrimiento. Tamén cantades temas teus, de García, de Lidia, non sei, a verdad? Algún tamén, agora. Versionades poemas de Lois Pedreiro, de César Emilio Ferreiro. Hai algo máis así indispensable? Non, basicamente é o que distí, temas propios de Leo, meus, de Lidia, e logo as musicacións que fixemos por aí de labregos, sobre todo alrededor da figura de Celso Emilio, do poemario de Celso Emilio. E nada, basicamente, sí. E nada, estamos grabando o disco, esa sí que é unha novidade, ves? Pois iso pensei que non ia salir, Sabedes para cando, así máis ou menos? Bueno, non podemos falar de datas aínda, pero a idea é que este antes de que remate o ano, sí. Despois de tantos anos, porque xa 7 anos son bastantes, como sigue respondendo a xente? Ti que eres a máis nova? Claro, é que eu levo 2 anos, non? Que me recolleron na cuneta aí fai un par de anos. Entón, claro, pois non sei, supoño que coas dificultades que temos para ensayar será que a dificultade para gravar ainda sería maior, non? Chicos. Pero bueno, aí xuntámonos aí a gravar e penso que é unha etapa bonita para deixar reflexada nun disco e que saia este momento labrego, por suposto, e vamos, eu moi contenta, moi orgullosa de ter estes compañeiros de banda, de equipo e de vida, por suposto. E xa aproveitando que tedes outros rollos musicais, que tal vai a xira de Abaixo de Pé? Ben, xa estamos finiquitando o tema porque xa rulou bastante, rulou por aquí, polas salas do país, por algún festival e tamén por México. Entón agora xa pensando en novos proxectos. Aínda así igual hai un par de cousiñas por aí así de última hora. Iso non nos adiantas nada. Non. Pero en principio Abaixo de Pé quedou xa máis que presentado. Aínda así está aberta a contratación. Bueno, Lidia, como Volvoreta, tamén está aí metida nun asuntillo. Si, eu estou tamén grabando o disco, o meu primeiro disco. E nada, estiven aí agora, pois eso, metido o verán no estudio, ainda que fun a Cuba tamén ali a probar con músicos cubanos e flipar un pouco coa xente dali a cultura, tamén a música. Cun proxecto tamén para nenos, de aquí para lá, facendo tamén o libro disco, e un poquinho así. Verán de estudio. Sí, ti, Leo, que xa cando fai que quitacho o disco xa fai? Este foi no século pasado, xa ni va. Algo así previsto a curto plazo? Xa en memoria. Sí, a ver, eu sempre jaño a prensa dicindo que é inminente, pero a vos que sodes colegas non vos vou enjañar. A idea... Bueno, que ven outros 3 temas. Claro, vamos así, pouquiño a pouco. A idea é seguir facendo, como sempre, non? Que decir, a filosofía miña, bueno, un pouco... Labregos tamén é un pouco vítima diso, porque eu creo noutra forma, noutro rollo que é ir largando os temas, foguelos no directo e gravalos ao final do proceso, non? Entón é un pouco que nos pasou tamén os labregos. Para que nos quede no recordo. Claro, sí, o disco para min xa é... Bueno, eu entendo que é como o cine e o teatro, non? O cine está ben e o teatro está ben. Decir, eu aquí, pois, na música interesaríame máis o aspecto escénico e tal, non? Xa meter iso nunha lata e tal, eu teño un conflito grandísimo con iso. E, bueno, para min é a parte final do proceso, no respeto a xente que realmente fai bo cine coa música, non? Que fai bons discos, porque eu non é o meu rollo, non? Entón, por iso un pouco tamén a idea de Labrejos era tamén facer un grupo, facer unha orquesta mínima, non? Claro, facer... César que está aí detrás ainda moi super. Claro, de feito, ao principio éramos guitarra, voz e unhas bases, non? É dicir, e a idea era xuntar, era como fan as orquestas, non? Xuntar todos os ritmos bailables, non? E meteros nunha colteleira. Labrejos, a idea era xuntar todas as músicas de protesta, de loita, e recuperar tamén, a parte de temas nosos, que cada un era da súa pai de sonai, claro, o punky, el rapeiro, Lidia ven de outra tradición, non? Da verbena e todo o rollo, non? Esa onda así duns Mingueto, Manu Chao, non?
E a idea era pois iso, facer unha coteleira con todo iso, rescatar temas antigos que nos parecía que podían seguir tendo vixencia, non? Como un Vento Ben, que leva con nós desde sempre, temas da tradición de loita gallega que estaban un pouco olvidados e, bueno, pois puxeronse outra vez en circulación, non? Moita xente, ademais, non só nós, pero a nosa idea era esa. E sobre todo demostrar que da diversidade e da diferenza absoluta, como é o noso caso, pois pode xurdir o entendemento, non? E pode xurdir se pode facer algo desde presupostos completamente distintos, que a mí me parece interesante, sempre me pareceu interesante, non? Sempre aporta máis, diferentes visións. Claro, a pesar de levar toda a puta vida facendo o mismo, pois justame moitas cousas distintas, non? E entón o que me atraía do proxecto era iso, era esa variedade que poida facer un crisol e que xuntarse nun punto determinado que aí sala outra cousa. Pois nada, andade o Loriño a ver cando sacan este LP e nada, quedades cuns temiñas deles. Quen atenta contra o patrimonio, contra un patrimonio da humanidade. Non é merecente de chamarse ser humano. Como é? Lingua proletaria do meu povo, eu falo porque sí, porque quero, porque me gusta, me peta e dá magaña, porque me sai de dentro, al lado fondo dunha tristura, tema que me afrangue ao ver tantos patufos desleigados, pequenos mequetrefes en raíces, que por a garabata xa non saben afirmarse no amor dos devanceiros. Falanai, afalados a vos que temos mortos de ser, co rostro erguido, mariñeiros, labregos do linguaxe, remo e arado, pro e rega sempre, eu falo porque sí, porque me gusta, e quero estar cos meus, coa xente miña, perto dos homes, pos que sofren longo unha historia contada noutra lingua. Como é? Lingua proletaria do meu povo. E non falo pros pinchados, non falo pros maleiros, non falo pros estúpidos, que falo pras que aguantan rexamente mentiras e insultitas de cotío, pros que suban e choran un prato cotidiano de volvoretas, de lume e efecto sobre os ollos nuos. Eu non quero arredar as miñas verbas de todos os que sofren neste mundo. E ti vives no mundo Galicia, terra miña, doce malvadas España, deitada rente ao mar, sécame, sécame, e sécame, deitada rente ao mar, e sécamiño. Lingua proletaria do meu povo. Eu falo porque sí, porque quero, porque me peta, porque me sai de dentro. Lingua proletaria do meu povo, eu falo porque sí, porque quero, porque me gusta, me peta na magaña, porque me sai de dentro. Está cojonudo. É a primeira vez tamén. No, a terceira. Non é a primeira vez, repetimos xa. Desde todos os anos. Bueno, os últimos sobre todo. E que grupo é o que te máis? Eu vin a ver a Nao, eles comen todo. E agora tocan as Carnivals que tamén molan, tal, pero a ver a Nao, sobre todo. Joder, claro, somos de aquí, se nos mismos participe e que veña a gastar a pasta para que isto funcione. Os Nao tocaban ben, pero realmente o Caimán co seu confeti foi algo sorprendente. Bueno, volves. Bueno, volvo se ti volves. Se ti volves eu volvo. Escoitade California en Vía Radio. Apolo Licor aquí. Aparte está bueno, para estar en Vigo está bueno, ¿eh? Mismo decir que está bueno el licor de aquí. Empecé a cañas e cambiei a licor, así que dande felicitacións á organización. Vigo e Casa Bolicor, en México. Dande felicitacións á organización. Festival Licor Rico Bueno, aquí.
todos en orden e calados como vos soldados en filas, ben firmes, encadeados a unha mesa ata que son un timbre, un credo do 10 ao 0 e o diferente con cuerdade o sinala un dedo. Canta silencio dunha vez, non quero escoitar nemo, ponte quieto en silencio, non quero ver un movimento privado subvencionado para educar verdadeiros apóstolos cristianos, sexista, sectario, aparentando no clasismo deste vecindario. A mala educación, a esta represión mental, coñecemento redentor que duro é camiñar cando non hai a onde saber que nos queren utilizar. Canta silencio dunha vez, non quero escoitar nemo, póñanse quietos en silencio, non quero ver un movimento. Canta silencio dunha vez, non quero escoitar nemo, póñanse quietos en silencio, non quero ver un movimento. Non a esta educación, non queremos vos control, non vai sarcasmo nas nosas aulas, me se deixaos menosos. Vamos! La mala educación, primera alienación, tirando ignorantes que no pagan preguntas, agochan las palabras, as cabezas barbarie, falan de liberdade, da cuspirnos na cara, separan o ensino para pobres e ricos, separan explotados, que explotaran seus fillos, escriben toda lei, baixa foto dun rei, crucificados no sistema rebeldes en presente. Canta silencio dunha vez, non quero escoitar nemo, póñanse quietos en silencio, non quero ver un movimento, insumisos ao seu poder, fugiremos deste control, faremos que desapareza o ensino da pedagogía do opresor. Repetímolo, non a puta lonce. Teño aquí detrás os Nao preparados para probar, que nos van dar moita caña, que dades coa entrevista que lle fixo o meu compañeiro Dani. Xa falamos con Nao ano pasado, na primeira temporada de Feta Música, dende aquela, a verdad que nos perdimos un pouco a pista. Jasper, que foi de Nao neste ano, dende aquela que estivéramos no Aturuso? Pois avanzamos todo, tamén avanzou pois o vosso programa, xa puiden ver. Nada, pois xirando, sacamos un maxi novo, a verdade é que xa comentáramos daquela, que o disco estaba, Cancións de Amor e Liberdade, estaba tendo moi boa aceptación e sorprendeunos moito, acabamos pois ese final de xira, pois a verdade é que con as expectativas por riba do que nos agardábamos. Logo decidimos facer algo intermedio entre un disco e non, algo distinto, gustounos facer pois algo con colaboracións, con xente, non poñernos a compoñer un disco inteiro, fixemos un maxi con versións adaptadas ao noso, máis un tema propio, e a verdade é que tamén pois tivo unha aceptación da hostia, a presentación na Capitol foi un concerto para nós increíble, e agora pois estamos pois este verán de troula
e encantado de estaros aquí, vamos. E que ten cabanillas que todos os grupos se tiran a versionalo? Tan mala esa situación que teñamos que tirar da poesía máis civil, non? E máis de luita que temos para expresar o que pasa? Iso podes explicar dun xeito moi sinxelo. Galiza leva colonizado máis de 500 anos. Entón, lóxicamente, xa si daquela alguén, un poeta, reivindicaba isto, lóxicamente a colonización non desapareceu. E non falo dunha colonización simplemente territorial, falo do peor das colonizacións, que é a ideolóxica, é a persoal. Sigue habendo un autoodio terrible, por iso moi ben apuntaba o meu compañeiro Gustavo, de que un festival destas características a nos se enorgullece que se faga e que teña esta repercusión, porque desgraciadamente neste país hai mentalidade moito de autoodio e sempre mirando para o de fora e non para o de dentro, cando o de dentro é francamente brillante. Sí, a verdade que sí, que se fan cosas últimamente de sempre, pero últimamente de moita calidade. Gustavo, falaba Jasper da presentación na Capitol, do último Maxi, a verdade que foi unha pasada de xente, porque eu sei por outras bandas que sempre tes o medo de ir a mellor a Capitol e se pinchamos aquí e tal, porque unha sala grande. Como se viviu eso, ter a sala petada de xente? O tema deso foi que a parte do EP de versións que quitamos, ese concerto era por eso, pero quizás para nós era como unha festa que queríamos facer con toda a xente que desde fai tempo nos viña seguindo e a xente que vai aparecendo e tal, e foi máis casi un concerto como de resumen do que había pasado antes, non? E de prepararse para o que virá. Despois foi super chulo, e aparte poder facelo nunha sala e nunhas condicións que normalmente os grupos galegos non podemos prestar, non? Con imaxe, con todo, foi cojonudo. Por fin se pudo facer en sábado tamén, que é outra, que en outras ocasións tamén agradeceu unha parte aí da familia, agradeceu o tema de que fose sábado, pero bueno. A Capitol foi moi emotivo, o sea, o único que podo dicir é que eu acabei, o sea, chorando, pero chorando de emoción de ver toda aquela festa, toda a xente apoiándonos, tío, eu creo que un dos mellores concertos, tío, que nos vivimos, non? O empate ca xente, a festa foi brutal. Agora temos un listón aí, que é fastidiar. Claro, o problema é ese, agora non se pode ir para baixo. Cada concerto que ven, agardamos que sexa así, porque a verdade é que sais e xa na intro a xente estaba cantando, sabes, hoxe se vai a máscara aquí unha, e entón, pois agora o que lle pedimos a cada concerto é ter esa relación co público, así como pasou nese día. A verdade é que foi unha pasada. Sí, claro, casi seguro. E, bueno, tamén tivestes para este último, para o anterior traballo, para Cancións de Amor e Liberdade, tivo importancia a parte audiovisual, non? Un videoclip super chulos, que como recibiu a xente? Porque os grupos están metendo moito, non? Por exemplo, lembrame a cabeza a de Heroes da Resistencia, tiña un vídeo super guapo tirando todos aí dunha jameliña, non? Dunha barca. Ese vídeo cambiou a historia do grupo. Cambiou a historia do grupo, non? Foi feito e pensado e feito unha semana apurados e claro, co traballo de Cigua, que nos botaron aí un cable estupendo, e nós tamén cando vemos que, bueno, que como un punto e aparte, non? As cancións son moi importantes, pero si van acompañadas dunha historia e unha imaxe que quere decir algo, evidentemente crece moito máis. É algo que quizáis faltara en algúns tempos aquí, e agora todo o mundo, aparte de cuidar a música, intentamos, na medida que económicamente podemos, que estamos como carallo, pois cuidar tamén a imaxe e que a xente poida ver o grupo, non só escoitalo e ver un pouco que caras poñen, o que pensan, o que queren dicir, non? Bueno, xa para acabar, Jasper, hai Now para máis tempo, non? Que proxectos tes así a medio prazo? Xa non che digo algunha de concerto, que non, é dicir, que vai facer Now para o 2015? Si se pode dicir. En Now vamos a decir que non vai a ser a medio prazo. Now ten proxectos a curto prazo, medio prazo xa se verá. De momento, pois, non sabemos moi ben aínda por onde vamos a enfocar os tiros, pero no 2015 probablemente nos tomemos un relax para gravar, para compoñer, queremos compoñer. Xa este verano quixemos facer moitos festivais, queríamos tamén pois que os festivais que nos levaran que realmente valoraran o que nos facíamos, e entonces pois renunciamos a ir aos festivais que non nos pagaban o noso caché, que tampouco non é nada exagerado, tamén por unha cuestión de orgullo propio, de ver que pois non podes ir a un festival no que un grupo lle pagan 16.000 euros e a Now lle pretendan pagar 400. Pois a nos iso nos parece unha falta de respeto, e como nos queremos moito e por nós e por todas as bandas que fan o mesmo que a nos neste país loitando día a día, nos este verán decidimos facer solo concertos a caché, e os que estamos facendo festivais que realmente pois queren a Now. Que faremos despois? Pois probablemente unha xira de salas, tiñamos pensado ir a Euskadi, Cataluña e a Madrid, e facer tamén un par de datas aquí en Galiza con algunha cousiña así especial, salas pequenas, e logo no 2015 pois compoñernos outro disco máis. Pero con calma. Ese disco queremos facer eso, pausado.
Pero pausado de estilo ou pausado na elaboración? Pausado na elaboración. Non, vai seguir dando tralla, non? O estilo é o que, pero pasa que, bueno, agora nos apetece un pouco facer as cousas sen tanta presa, non? O sea, aquel agobio de ter que mañán estar tocando nunha sala ou presentar o disco ou tal, facelo de outro xeito, en plan de vamos a tomarnos o noso tempo para facelo realmente o noso... O peor que podamos, exactamente. Vamos cagada ben cagada. Dentro de cada grupo, claro, eso a xente non o ve, pero cando tes a data posta da presentación e non tes acabado de gravar, sabes, xa tes a data posta, non sabes se o videoclip vai a salir antes, despois, porque non sabes cando chega, e ese tipo de cousas, pois a verdade é que estamos cansados diso, e iso non vai a volver a pasar. Porque agora vamos a facernos un disco pausado, as datas xa se poñerán e iremos así, camiñando nesa dirección. Sí, no? Pois bueno, xa sabedes, Nao sen estrés no traballo, pero con moita tralla no escenario, unha das mellores bandas que hai aquí no país. Quedades con eles. Opa. La lengua se otorgó oídos sordos. ¿Qué decir das nacións en estado? ¿Qué decir dun estado secuestrado? ¿Qué decir so mercado e a lei? ¿Qué decir, qué decir, qué direi? ¿Qué decir das nacións en estado? ¿Qué decir dun estado secuestrado? ¿Qué decir so mercado e a lei? ¿Qué decir, qué decir, qué direi? Diunge democracia a ese crimen perfecto. Non vimos callo de ser compresos. Colla pa e golpea o seu teito. Non querir o futuro non se para en silencio e a danza dos seus suicidas. Volvendo 29 coa lección aprendida. Que dicir que ninguén se desdiga. La lingua da gaivota da boca a boca. Que dicir das nacións en estado. Que dicir dun estado secuestrado. Que dicir so mercado e a lei. Que dicir, que direi. Que dicir deste atraco consumado. Que dicir dos parados desafiados. Que dicir so mercado e a lei. Que dicir, que direi. Conmigo. Chamanlle rescate cando queren dicir roubo. Chamanlle rescate cando queren dicir. Chamanlle rescate cando queren dicir. Chamanlle rescate cando queren dicir roubo. Roubo. Chamanlle rescate cando queren dicir roubo. Roubo.
¿Qué decir? ¿Qué decir? Bueno, estamos aquí con Aire con Alma para que nos cuenten un pouquiño qué es todo body painting. Será ella, que es la que lleva el body painting. Pero tú ya llevas muchos años haciendo esto. Claro, ella se dedica a hacer ahora mismo esto desde hace bastante tiempo y estudiamos juntas en Santiago y bueno, cuando teníamos tiempo siempre nos poníamos a hacer chorradas de estas y al final pues ella decidió hacerlo mejor, más profesionalizadamente y yo, pues como estoy muy acostumbrada a trabajar con ella, pues ya vengo de modelo para lo que quiera. Y nada, pues principalmente es hacer un lienzo en el cuerpo, más que nada, ¿no? Es utilizar las curvas del cuerpo para hacer formas, colores y bueno, aquí ahora mismo no está muy extendido, pero ya va a venir esa forma artística porque está muy bien para los niños, aunque no sea de cuerpo entero, para las caras, para las manos, todas estas cosas son muy divertidas y está muy bien. Como modelo é máis duro ser modelo de body painting que, digamos, de roupa, do que sexa, supoño. No, bueno, hay que estar acostumbrados, me refiero, hay que comer bien, estar dispuesta a estar aquí un poco, pues, en el tumulto de la gente, porque también no están muy acostumbrados con estas cosas de, ¿sabes?, del cuerpo femenino y todas estas barbaries, y entonces, pues nada, está bien. Hoy es el día perfecto porque ni llueve, ni hace un sol matador, no hace frío, y luego me encanta que me pinten, así que es genial. ¿Qué tipo de pintura utilizades para hacer estas obras de arte? Bueno, pues es acuacolor, hay varios tipos, en plan de pinturas, grasas, con agua, y la que utilizo es siempre agua. Y nada, sale muy fácil de la piel, que te lo diga ella, casi siempre. Casi siempre, agua y jabón y no sé, súper sencillo de trabajar con ella, súper sencillo sacarlo y una vez que se pinta ya queda seca, puedes bailar, puedes saltar, es decir, también para eventos en plan bailes, danza, teatro, es la que se suele utilizar. Bueno, estamos aquí con Xenderal, inda que, bueno, no mural de fora mirei Gendavid por aí escrito, ao final que eres, Xenderal, Gendavid? Son Carlos tamén, teño 3 nomes. No, Gendavid era un nome que tiña así antes, cando empecé a facer beatbox, e cando comecei así a facer algunhas miñas primeiras letras de rap. Pero bueno, depois camino por Xenderal, gustoume máis, así, máis comercial. E que foi antes, o rap ou o beatbox? Pois a verdade foron as dúas cousas un pouco ao mesmo tempo. Antes gustábame moito, seguime gustando o hip hop, non? Comecei así facendo letriñas de rap, pero xa me enganchou eso de facer música coa boca, porque non depende de nada, nin de corrente eléctrica, como aquí que estamos no monte, subindo nas setas. Entón, como non depende de nada, gustoume eso. Entón foi máis ou menos pareixo o rap e o beatbox. Depois veu todo o que veu agora, o que sería máis xa Xenderal, non? O proxecto Xenderal, xa un pouco unha mezcla de rap e reggae, non? Depois veu o reggae. O reggae xa estaba antes, pero a min chegou despois, entón. Ainda que parece que o tirón o estás collendo agora, fai moito que empezache xa, non? Sí, xa hai bueno, así rapeando xa hai máis de 10 anos que comecei facendo unhas letillas, pero bueno, foi todo moi pouco a pouco, vale? Eu non comecei ca idea de montar grupo, que nin o teño, a verdad? De montar grupo nin nada, nin cantar, simplemente facendo algunhas letras, ensaiando. Bueno, divertíndome así no local, divertindo así aos compañeiros de cerca, non? Que viñan polo local, facendo ruidiños coa boca. E, bueno, foi todo un pouco evolucionando e, bueno, a xente empezou a gustar, entón, vin que a xente lle gusta, habrá que dar o que lle gusta a xente, non? Por eso estamos tamén aquí. Levas máis de 10 anos, pero ainda non tes discos, pero fixeche bastantes colaboracións e demais. Sí, non teño discos, estarei grabado en algún lado, supoño, en internet, por aí, en algunhas colaboracións, non, con grupiños, como Machina, con Cenzar, Carraxe, bueno, grupiños que quixeron que lle fora a facer uns sons coa boca, principalmente, máis que cantar, pero sí, disco propio non teño, é unha cosa que está aí pendente, sempre digo que está pendente, non sei se virá algún día. Eu prefiro tamén que veñan aos concertos, vale? Eu gústame máis o directo, a xente que me ven ver aos directos queda encantada, a maioría, dime que teño forza para directos, entón hai que aproveitar eso, vale? Hai que aproveitar o directo, prefiro ver a xente de cara a cara, e os discos xa virán, os discos pa cando un morra, a ver se hai algún grabado. Premios tedes algún que outro tamén? Bueno, premios, se poden chamar premios.
Sí, bueno, algún concursillo que sempre aproveitas para mandarlle a túa música, sempre, non, aparece, abres máis o abanico, non? Coñécente máis sitios e tal, entón sempre intentas, bueno, concursar. Depois se gañas ou non gañas, sí, bueno, eu quizá o que máis me gustou gañalo foi o Cantalingua, dende logo, o 2012 creo que foi. Para min cantar para a rapazada, ainda que eu teño letras de todo tipo, non? Ás veces hai que escollelas un pouco, pero cantar para a rapazada é o que máis enche, dende logo, porque a súa cara de felicidade é totalmente auténtica. Agora a felicidade dos maiores é a cuestión de setas, estas cosas, pero bueno. Normalmente vémoste acompañado con selectores, pero nunca te plantexaches ter unha banda ao teu lado? Eu creo que vai ser algo que xurxa algún día, non digo que nunca a vai haber, dende logo cantar con a banda, sempre que tengo unha oportunidade de colaborar con banda, é unha das mellores experiencias en riba dun escenario, pois te sintes moi arraupado, que ter en conta que normalmente eu vou con selector ou vou solo, intentar comerse o escenario é algo que impón, dende logo. E ir cunha banda é algo que virá seguro, e seguro que a montaremos, non digo que a montarei eu, senón que a montaremos. Este verán houve bastante movimento, polo que vin por aí, que tal foi? Este verán foi produtivo porque me encanta ir aos concertos e que a xente ver a cara da xente desfrutando os meus concertos, por eso dicía antes o dos discos, non? Este ano foi moi bo, tuve en varios festivais, moitas veces o que solía ir a centros sociais, pero dende logo agora cando viñeron os festivais foi unha experiencia tamén nova para min, o estar aí comendo o escenario, disfrutando da xente. E tes así plans a curto plazo de algo novo? Bueno, a curto plazo creo que seguir colaborando, é o que máis me enche, seguir colaborando con quen queira colaborar, si que estou aberto, se queredes colaboración de xeral, vamos facer algo xuntos, dende logo duplates, esas cousiñas, música dedicada, eso é o que máis me cunde. Eso, non facer un disco ni nada, simplemente estar nos discos dos demais é o que máis gusto me dá. Pois nada, quedades cuns temas de xeral. Yo, esta canción chámase Tempo. Xa hai dous aniños que viñar por aquí, por Candeán, por Son das Mamas. Moitas grazas por invitarme de novo. É tempo de risas, é tempo de meditar, é tempo de descanso, pero quero despertar. Só necesitas darlle tempo como se foras a pescar. Deixar que paso, peso, tempo nada máis. É tempo de rozar unha nova semente e sementar. Que pasa, paso, tempo, que carallo vai pasar? Intento ir a tempo porque me podo enganar, pero tempo vai a tempo, non se pode retrasar. Non teño moito tempo, ainda así vou a ir dar unha volta. Collerei un chubasqueiro para esa outra cousa, porque non sei o tempo que fará fora. Non sei canto tempo tardaré en estar de volta, pero a verdade é que non importa. Má gusto me queda cando malgasto outras cousas. É o sistema que nos está a agobiar. Menos mal que non ponen aquel tempo para poder cantar. E digo, cantei, cantarei, cantarei como Dilo grillero ata que o corpo aguante. Como é? Cantei, cantarei, cantarei pa que se escolla cochiqueira en Candeán en calquer parte. Cantei, cantarei, cantarei como Dilo grillero ata que a gorxa aguante. Cantei, cantarei, cantarei. O guate Marte, dime quen o parte. Contando paranoias, esgozan das palabras con arte. As asaturas xa non hai tema aparte. Non, ese maturas tento animarte. Na festa, na praia, alonchado da batalla. Non petres do internet ou na calor da túa casa. Rima de corteño pa toda a galaxia. Chamada con chiqueira por antonomasia. E non sal o chaval toda tarde encerrado no local. Seguro que erguellando algún mal. No, escollando es lente primeiro reading digital. Pero a lingua podre dábiles cotorras son tal cual escoita ben. Aquí sobrache cantar. Escoita ben a nova historia que xa teño pa contar. É real, espero que tamén original. Estás a identificar, sinto ritmo a bailar. Xente, quero ver como bailan Son das Mamas. Sí, regional. Por aí non están bailando, bailade comigo. Como esas trompetas. Esa canción é para toda a xente que está inconsciente. Parece que pensaban de todo, pensan por eles. Tanta tele, tantos
Vámonos que facemos caso a par deles. Revolución e evolución, cambio chip é túa forma de visión. A túa según che dite o teu corazón. E libérate do círculo vicioso babilontes. A túa mente, oi, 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 rechea de bubalú. Non vai a ser que revente, metente de repente. Co falso pensamientos tal cual vete da 3 pasos ao frente e vente. Únete ao noso club, a rima, a miña rima, cosa que máis me anima. Loitando, barrando, cantadimos en busca da luz por horizon. Cantei, cantarín, cantarei, come on. Lilo grilleiro ata que o corpo aguante. Cantei, cantarín, cantarei, pa que se escoita co chiqueiran cantean un calquer parte, sí. Cantei, cantarín, cantarei, come on. Lilo grilleiro ata que a gorxa aguante. Cantei, cantarín, cantarei, sí. Regallle unha sonrisa que les da miña Galiza. A miña terra vos mellor con pausa pero sin prisa. Mellorita con comida rápida santa mal. Apura a cocina que quede moi crudo parece fatal. Para que le razas que fuman e cantan. Fillos da terra que meditan e plantan. Os autofalantes dos selectas xa sonan o movimento. Se escoita o movimento non para, non. O movimento non para. Esa noite abriu. Llame. Esta noite abriu Pablo aquí con reggae Ivy Vibes, ¿sí? Once again. Este último estuvo ben, xa conocía do Arderrande, está ben. Por aquí de puta madre. Non, a segunda. Sí. Gústame todos. O que foi unha flipada un día que vin aquí foi o Hombro Orquesta, sabes? Ese foi a hostia, chaval. Eso era auténtico. Eso foi o día que mellor o pasei. Aquí todo mundo pasando ben, nadie se mete con ninguén, como Dios, que máis queres? Por todos, hai que ver por todos. Hai que ver por todos, Por que festivais pasaste este ano? Por todos os que podemos. Ribeiro, ainda estuve, non me acordo ahora cuáles, pero... E o mellor cal foi? O Ponterró, do Ourense. Pa min, o mellor foi o Derrame Rock porque tocaron estes dous. Pero... o asistente number one. Por Malleira do Ourense. Bueno, pois aquí estamos emitindo en directo para GZ Música. Temos o luxo de contar esta noite con invitado de excepción, o baixista do Caimán do Riotea, Mon. Como estamos? Hola, boas noites, moi ben, encantado de estar aquí en GZ Música. Moi ben, hoxe estamos noutro festival, se está ben, neste caso en Candeán, o Son das Mamuas. Que ambiente se respira? Ambiente tremendo, ambiente de festival, xente contenta, xente con ganas de bailar, de leria, de pasalo ben. Que podemos esperar do Caimán do Riotea esta noite? Rock and roll. É un último concerto de xira deste resurdimento do Caimán, desta volta aos escenarios. Como resumirías esta andaina do Bran despois de todos os, bueno, pues, de todos os festivais nos que estivestes? Bueno, pois necesitarei un pouco de tempo para reflexionar e para facer un pouco unha idea global. O que podo dicir é que o pasamos moi ben, recuperamos sensacións de tocar en directo, de tocar en festivales con xente que vai a bailar os festivales, que vai a divertirse. Básicamente quedámonos con iso, con ese recuperar sensacións. Moi ben, como se vai a chamar o novo disco que ainda está sin compoñer? Maruxa, ten cuidado cos rapaces que non che queren nada bo.
Bueno, pois así, con esta primicia, con un avance tamén do que vai a ser o concerto, con que canción vades empezar? Pois imos empezar con unha canción do Xabarín Club que se chama Ven a bailar. Ven a bailar. Moi ben, pois adicada a toda a xente, escoitantes, ouvintes, videntes de GZ Música. Fainos un selfie, por favor. Fainos un selfie, así como se fose un selfie. Hai que eso me feito o MDP, todo o mundo fala vendel con carreira militar. Un respeto para Don Juan, distinguido capitán. Moi machote o rapaz. Sempre anda metido na movida familiar. Fútbol o domingo, lunes a currar. Que todos piensan que Don Juan es un santo. Que todos quieren a Don Juan beato. Non sei por que se botou todo a perder. Polas noites anda tempos de faldas se sostén. E se chama Maribel e vai de tendar. Move o cubo, pasear, lentería. O enterrado capitán vai aos bares de parranda para ir bailar a bamba. Para bailar la bamba. Para bailar la bamba se necesita una poca de gracia. Una poca de gracia de mi parte. Ahí arriba, arriba. Ahí arriba, por ti seré, por ti seré, por ti seré. Sempre anda metido na movida sexual, canivete pola noite de mañana a traballar. E Don Juan xa non é un santo. E Don Juan xa non é beato. E Don Juan bailo cha cha cha. ¡Miguelito, dinamita! E Don Juan xa non é un santo. E Don Juan xa non é beato. E Don Juan bailo cha cha cha. Gracias. Estamos aquí con Yaman Pablo para que nos conte un pouquiño que tal foi o concerto de hoxe. Bueno, el concierto de hoy fue muy bien, la verdad, porque hemos tocado como representantes del reggae en el festival, como única banda, y es un placer para nosotros estar en el Son das Mamas porque es un festival que generalmente se está viniendo haciendo año a año y es la primera vez que incluye el reggae dentro de su... sí. Así que bueno, un placer, por supuesto, dar este comienzo con el reggae en el festival y esperamos que podamos venir más el año que viene o los próximos. Como coñeceches a banda que viña contigo, se Airi Reggae Vibes? Bueno, los chicos son todos de Vigo y generalmente con la música reggae la manera de organizarnos es un poco aprendernos todos un poco el trabajo de cada uno y cuando salen trabajos como este pues decidimos cuáles van a ser las formaciones de la banda y dependiendo del tiempo que tenga cada uno pues vemos la formación que vamos a hacer y
No sé, el reggae es una música espiritual que tiene que estar conectada y conectar a todos los músicos de reggae, que deberían estar siempre unidos, ¿no? Y es un poco de lo que se basa esta banda también. No tiene ninguna puerta cerrada para nadie, y los que estamos hoy, mañana a lo mejor no estamos y estarán otros. Lo importante es quedarnos con la idea del movimiento, que es un trabajo que tiene que ser en conjunto de todos. Familia, ¿no? Exacto. Tenemos que ser hermanos todos. Iba a preguntar si vades para hacer algo así ti máis a banda conxunta, pero bueno, igual non o sabes, claro. Bueno, por ahora estamos trabajando, esto es un repertorio que es todo nuevo, todavía ni siquiera está grabado, son canciones que se han venido componiendo desde hace un par de años y ahora parece que están empezando a funcionar más y quizás este invierno podamos trabajar con ellas para grabarlas o... Sí, bueno, ahora se acaba el verano, ya no hay más festivales, pero vamos a trabajar un poquito más en el trabajo de estudio. O público, por exemplo, que responde mellor aquí, ou vin por aí que estuveche por Portugal tamén fai pouco? Sí, el público en general, el público que me ha tocado a mí en general es agradecido con el reggae, ¿no? Y bueno, por mucho que diga reggae, realmente la música es algo que tiene que ser creativo y realmente cualquier tipo de música puede reflejar ese espíritu de libertad, ¿no? Que es lo que trata de transmitir la música y todo el arte en general. Y bueno, a mí me gusta mucho viajar porque es la manera más buena para aprender, sobre todo, que es lo más importante. Y sí, el reggae es mi compañero de viaje siempre y por ahora no he tenido quejas, sino muchos agradecimientos. Y sí, la gente aquí, en todos lados hay de todo, ¿no? Que le gusta... Sí, pero bueno, hay veces que parece que vas por otras zonas que... En Inglaterra quizás, en Inglaterra, en Barcelona, y como un poco más, tiene un poco más de fuerza el reggae. Pero aquí está creciendo ahora, que es lo importante, tiene que haber en todos lados. Pues nada, deseamos que disfrutes. Muchas gracias, Nada, gracias, un placer. A ti. So there is no good place to go. There is no good
Thank you very much. Agora sí, escoita aí. O batera. Son as probas de son. Grabando. Estamos aquí en Candeán na cuarta edición do Son das Mámoas. É un selector, unha selectora, non sei que máis. Fose unha pinza, corta. Boas, festivaleiros, estamos en Candeán, na parroquia... parroquia de Candeán. Joder, que non sei que falar, que se me vai de pinza. Corta, volva a preguntar. Mozas, a que vides aquí? Podes seguir poniendo música. Ella que non traba. Trovador de las setas. O trovador das setas. Que tes linda morta. Non tes para sacar máis. Non tes para sacar máis. Escenarios de dolor, vidas de galo preso, tratos cubren tristes vistas, lágrimas ruegan que sin estar, no se oyen los gritos, ¿dónde están? Cuando nuestras surcas se miran, no se ven derechos, ¿dónde están? Los tirados en Afganistán. Y buscan razón a las conductas. Un mundo basado en el poder. Se alza el miedo sobre el hambre y es solo quien lo aguante para seguir en pie. ¿A dónde va? ¿A dónde va? Escapará, escapará. La muerte las persigue en un mar de desigualdad. ¿A dónde va? ¿A dónde va? ¿A dónde ir? ¿A dónde ir? Cuando la muerte gana, si ante las ganas de vivir. Estamos aí ou non estamos, Candeán? Estamos moi apagados, xente. Estamos ou non, Candeán? Cortadas son almas condenadas. Palabras censuradas son almas condenadas. Sus vidas cegadas son almas condenadas. Basta ya, basta ya, basta ya. Basta ya, basta ya, ¿cómo? Basta ya, basta. Moitísimas grazas! En Musical Vigo e Musical Pontevedra poderá topar todo tipo de instrumentos de música. Traballamos todas as marcas do mercado, atención e trato personalizado. Amplificadores, baixos, pianos, baterías.
e a maior exposición de guitarras de toda Galicia. Todo o que precisas para teu grupo e moito máis atoparalo nas nosas tendas. Compra cómodamente dende a túa casa entrando na nosa tenda online. La Roca, Clothing with Attitude. Estamos en Rúa Ferrería 33, na parte alta do casco vello de Vigo. Deseños exclusivos feitos 100% en Galicia por Natalia Correa e os venres evento para customizar a túa roupa low cost. Ven a coñecernos.